Que é a miña letra? Berraba Damián sen forza. Quen é César? Preguntou Beatriz. Eu que sei, respondiu Damián pensando que falaban con él. Foi o meu primeiro xefe, explicou Domingo. Cando rematei a carreira, fixen as prácticas con él. Non con él na realidade, contratou os servicios do despacho de arquitectura co que facía as prácticas. Pero tiven bastante relación con él, era un tipo interesante. Foi él o que me animou a deixar o da arquitectura e buscar por outro sitio, pero xa máis adiante. Bueno, sí, moi ben, pero que ten que ver o teu orientador laboral con este? Preguntou Beatriz señalando a Damián. É certo, ti non sabes, César era o dono da empresa que puxe a fábrica na cidade, dixo como se nada. Que fábrica da cidade? Preguntou Beatriz ofendida porque Domingo dicía as cousas como se fosen obvias. A que hai? Soltou Damián loitando contra a modorra. É longo de explicar, xa cho contarei, non é importante. O que hai que saber é por que trae unha nota escrita por César, dixo mirando a Damián. Se César está morto. Os que viñan con Domingo nin se inmutaron. Beatriz comezaba a sentirse incómoda da ignorancia. Un deles agarrou a Damián pola caluga e erguiulle a cabeza para que mirase a Domingo. Deus, como me doe a cabeza. Era o único que dicía Damián. De onde sacaste esa nota? Preguntou serio Domingo. Beatriz comezaba a perder a seriedade e o enfado. Iso, xa lle preguntara a ela. Se os expertos non tiñan máis, non entendía para que se molestaran en vir. Que escribín eu, insistía Damián. Domingo díxolle a Beatriz que lle achegase un papel e un bolígrafo e probase o que estaba dicindo. Damián intentou explicarlles que tiñas mans atadas á cadeira e non podía escribir, pero non deu falado antes de que lle arreasen outra hostia que o deixou medio inconsciente. É duro, dixo un dos que viñera con Domingo. Igual se probades a desatarlle a man pode escribir, soltou Beatriz con sorna, porque como non lle sae a tinta polos ollos. Domingo mirou unha mal, suxerindolle que igual tamén fora mellor que os avisase antes da tunda, porque ao final a tortura sin máis tampouco era o seu objetivo. Un dos que ia con Domingo desatoulle a man, o outro botoulle a auga na cara para que espabilase. Escribe, ordeou Domingo. Tamén agarrou o bolígrafo con dificultade. Escapábaselle para arriba cando trataba de apertalo contra o papel, movíaselle para os lados cando trataba de escribir. Non se lle parece nada, analizou Domingo o escrito. E como o sabes? A man amareáballe máis que a un borracho, despreciaba Beatriz. Mira a forma das vogais, e o D tampouco é o mesmo, explicaba Domingo. Domingo botou as mans á cara, paseou nervioso. Matárono, non pode estar vivo, razoaba. Home, tamén existe a posibilidade de que haxa máis xente que escriba parecido, dixo Beatriz quitándolle a nota co enderezo do chipirón. Non é unha escritura tan particular, ademais a min tamén se me fai coñecida e nunca vin o tal César diante. Domingo arrancou a nota das mans e plantou na cara a Damián, non tendo en conta que Damián tiña un brazo libre das ataduras de Beatriz. Damián reaccionou rápido agarrando a man de Domingo con tanta forza que volviu insignificante a dor de cabeza e as lavazadas e a modorra e o cansanzo. Xa vos dixen que escribín eu, ameazou Damián. Pillándoas a todas por sorpresa, Domingo non se asustou, mirou os ollos manténdolle a mirada para que non se decatase de que estaba buscando a navalla ca outra. Beatriz botou a man a pistola que deixara enriba da mesa medio esquecida. Os outros dous non se moveron, miraban a escena a distancia, paralizados por uns segundos volvendo ao seu despois. Como é iso posible se non se parece en nada o que escribiches hai uns segundos? Preguntou Domingo no mesmo ton ameazante. Pois non o sei, sentei, collín un bolígrafo, collín un papel escribino. Creo que é iso o que se fai cando se escribe un anaco de papel con bolígrafo. Dicía Damián botando manda de tranca. Ás veces incluso fago de pé. Non solta a prenda o tío, dixo Beatriz. Por mí rematamos con el dunha vez. Os dous acompañantes de Domingo opoñíanse o que denominaron semellante estupidez. Supoñían que insistindo Damián acabaría por dicir todo o que tiña que dicir. Pero xeches as inseccións? Preguntoulle Domingo a un deles. O home non respondiu, abriu a chaqueta e sacou un pequeno estuche, encheu unha xeringa cun líquido cor amarelo xarope. Domingo liberou a súa man da de Damián e volviu a atarse en moito esforzo. O home achegouse ca xeringa e inxectoulle aquel líquido noxento. Verás o que tarda, díxolle o home a Beatriz. 3 segundos, non máis. Rita está en perigo, os do goberno andan detrás da súa pista, escribe o enderezo. Teño que levala ali, León dou a descripción, a Dina ordeou matala. Está en perigo, van a matar, no povo saben que facer, van a matar, hai que sair da cidade xa, hai que sair. Damián loitaba contra a inconsciencia. Quen coño é Rita? Dixo incorporándose.